Señora conselleira, se a obra estaba rematada o día 30 de decembro, por que eu pasei o día 6 de xaneiro festivo e atopei operarios na obra? Por que eu o día 6 de xaneiro pasei por esa autoestrada e estaban as sinais de obra por todo o tramo? Por que eu o día 6 me acheguei a unha zona e me votaron porque era unha zona restringida por obras? Porque estaba a obra rematada, verdad, señora conselleira? O día 30 a obra non estaba rematada. Vostedes fixeron unha inauguración para que a Audasa poida subir as peaxes este ano. Que interese tiñan vostedes en precipitar a inauguración desta obra? En plenas vacacións ou en plenos días de Nadal xuntaron vostedes a M. Rajoy, o señor Feijóo, a vostede mesma, a Adela Senra, a presidenta do Congreso, o ministro de Fomento, todos ali xuntos para simular, a facer un simulacro dunha apertura dunha obra que evidentemente non estaba inaugurada. Vostedes volvéronse a poñer do lado da Audasa para beneficiar os seus intereses, perxudicando así os intereses dos galegos e das galegas. Señora conselleira, calan diante do espolio e xustifican cada injusticia. En Redondela un claro exemplo, señora conselleira, de todas as opcións que tiñan vostedes nesa comisión, de todas as opcións, vostedes creen que a mellor é subirlle a peaxe a todos os galegos e as galegas? Esa non é a pregunta. Gracias, señor Cal. Gracias. Terminou o seu tempo. Gracias.